Precisamente neste primeiro relatorio, o papel que a mí me toca é referirme ás orixes, ás razóns da crise económica e analizar tamén como se relacionan esas características da crise, especialmente no espacio comunitario, co propio proceso de construción da Unión Europea. A finais de 2008, se non me falla a memoria, hai cerca de 6 anos xa, coincidira nunha mesa redonda, nun acto tamén sobre a crise económica, con Suso Seixo, co secretario xeral da SIGA, era en Ferrol. Non sei se vos lembrades, naquela altura, aínda, pois bueno, había quen negaba a existencia da crise, aínda gobernaba Zapatero, se vos lembrades, aínda era na época onde había por parte do propio goberno unha negativa a recoñecer a existencia dunha crise económica. E se vos lembrades tamén, naquela altura, os medios de comunicación, cando daban noticias sobre a crise, o enfoque que tiñan era moi distinto ao que teñen na actualidade. Curiosamente, falaban dos excesos de determinados axentes económicos, sobre todo dos axentes financeiros, da especulación, dos problemas ligados á especulación. Había mesmo entre as élites políticas comunitarias quen falaba de refundar o capitalismo, se lembrades, creo que fora Nicolás Sarkozy, se non me falla a memoria, o que falara de refundar o capitalismo. E había mesmo, nos medios de comunicación, entre eses dirixentes da Unión Europea, se chegaba a falar de que os excesos do neoliberalismo quedaran atrás e que era necesario avanzar cara a un capitalismo de rostro máis humano novamente, corrixindo os excesos do mercado, reducindo as desigualdades, etc. Ben, eso durou moi pouquiño, pouco tempo, e ficou enseguida atrás. E o que vimos a partir dai, de 2009 ata os nosos días, foi xusto o contrario, un capitalismo cada vez máis radical, cada vez máis desigual, cada vez máis liberal, entre aspas, é dicir, máis favorecedor dos intereses das grandes empresas e dos monopolios e do capital financeiro. E tamén cambiou a visión que dan os medios de comunicación da crise. Se vos fixades a día de hoxe, na versión que dan os medios de comunicación dominantes sobre as orixes da crise, en boa medida a culpa temos nós, os traballadores, as traballadoras, os povos periféricos, porque, segundo a súa opinión, vivemos por riba das nosas posibilidades, tanto nos servizos que recibíamos por parte das administracións públicas, dando lugar á débeda pública, como nos propios gastos dos fogares, dando lugar ao endebedamento das familias, a un gasto excesivo e a problemas para facer frente ás débedas. Ben, eso, e imos comenzar por aí, non deixa de ser unha mentira bastante, ou varias mentiras bastante evidentes. Entón, antes de entrar no que vai ser o espacio comunitario en concreto, vamos referirnos á crise en xeral, non só no espacio comunitario, sino ás razóns pola que apareceu a crise. Se vos lembrades alá no ano 2007, 2008, en 2008 cando quebra Lehman Brothers, nos Estados Unidos. Entón, primeira cuestión, non vivemos por riba das nosas posibilidades. Xusto ao contrario, se ollamos o que aconteceu dos anos 70 ata a actualidade, o que observamos é que a parte do produto que vai parar aos traballadores e traballadoras foi disminuindo nos países desenvolvidos, ou nos espazos que habitualmente se collen como desenvolvidos. Tedes aí a evolución nos Estados Unidos e na Unión Europea da parte do que representan os salarios no Produto Interior Bruto total. É dicir, se sumamos salarios e excedente bruto de explotación, o que se pode equiparar a lucros, teríamos o 100%, quitado algúns axustes por impostos e cousas desas. Entón, como vedes aí, no espazo comunitario, os salarios que situados a finais dos 70 representaban o 66% do produto, pois foron decaendo
e antes do estalido da crise xa representaban pois o 57% do total do produto. Non é necesario decir que os asalariados son a inmensa maioría da sociedade, esa porcentaxe está moi por baixo do peso social que teñen os asalariados, incluso nunha economía xa como a galega, despois veremos datos de Galiza. Vedes que, curiosamente, nos Estados Unidos a caída do peso do salario no Produto Interior Bruto é moi inferior. Bueno, é mera apariencia estadística. En realidade, nos Estados Unidos, dentro dos salarios, temos aí unha capa de altos executivos que son asalariados, non son donos das empresas, que son asalariados, pero que absorben unha parte importante desa masa salarial. Se quitásemos o 1% deses executivos máis ricos, a liña de evolución nos Estados Unidos sería similar a europea, inclusive por debaixo. Vale? Entón, non vivemos por riba das nosas posibilidades, ao contrario, o crecimento do produto non deu lugar a un crecimento da mesma magnitude na masa salarial. Isto sabédelo vos como sindicalistas en moitos casos, porque este é o fenómeno que está detrás, pois, por exemplo, da externalización de servizos en moitas empresas, pois Telefónica, que deixa de ter os propios traballadores contratados con unha xornada laboral pactada, decente, entre aspas, e un salario alto para o que eran os estándares habituais, e externaliza boa parte, subcontrata boa parte deses traballos cara a empresas que pagan salarios moito máis baixos, que teñen xornadas laborais moito máis elevadas. Entón, ese é un fenómeno que se xeraliza a partir dos anos 70, como saída da crise dos anos 70. Bueno, que está detrás deste fenómeno? Hai algunha razón económica que obligue a que isto fose así? Non hai ningunha razón económica, ningunha lei económica, digamos, que dé lugar a esa evolución salarial. O que temos aí é simplemente unha correlación de forzas entre capital e traballo, fruto dos cambios que se producen a partir dos anos da década dos 70. Lembrades a chegada de Reagan, a chegada de Thatcher, o triunfo do neoliberalismo, sucesivas reformas laborais, privatizacións, a caída dos países do leste, polo tanto, da alternativa que supuñan eses países frente ao capitalismo, a internacionalización das empresas, a abertura comercial exterior cada vez maior que se produce nas economías occidentais, en xeral a nivel mundial. O, se vos lembrades, tamén se produce o acordo final na rolda Uruguai do GATT. O GATT era o Acordo Xeral sobre Aranceis e Comercios. No ano 93-94 prodúcese o acordo na rolda do Uruguai, que dá lugar ao nacimento dunha organización que é a Organización Mundial do Comercio, destinada a liberalizar cada vez máis o comercio internacional ou, en xeral, os fluxos internacionais, pero que é unha organización moito máis ambiciosa que a súa antecesora, que o GATT. En varios sentidos. O GATT únicamente se dedicaba á liberalización de mercadoría, de produtos físicos, digamos. A Organización Mundial de Comercio mete os fusiños en moitas máis cousas. Mercadorías, servicios, fluxos de capitais, investimentos externos directos, todo o que ten que ver con normas técnicas que afectan ao comercio internacional, etc. E, ademais, dicía, moito máis ambiciosa tamén por outra cousa, porque a Organización Mundial do Comercio ten unha capacidade sancionadora moito maior da que tiña o GATT, a hora de sancionar os estados asinantes dese acordo da Organización Mundial do Comercio e que non respetan algunha desas cláusulas destinadas a liberalizar o comercio internacional. Ben, prodúcese tamén a integración de China na economía mundial, etc. Todo eso, digamos, xogou a favor do mundo do capital en contra do mundo do traballo. No propio espacio comunitario, a integración dos antigos países do leste na Unión Europea, con unha amplia oferta de mão de obra relativamente ben formada e con uns salarios baixos. Ben, esa contraofensiva do capital tamén se puxo de manifesto a partir dos anos finais dos 70, 80, nas privatizacións recorrentes que lle abriron novos ámbitos de negocio ao capital privado. E todo eso deu lugar a unha recuperación das tasas de lucro, das tasas de beneficio empresariais a partir de aí. Ao mesmo tempo que comeza a baixar esa liña dos salarios, comeza a subir a liña dos lucros para arriba, que non tedes aí representada. Entón, primeira mentira, non vivimos por riba das nosas posibilidades, polo menos a inmensa maioría non vivimos por riba das nosas posibilidades. Si houve unha minoría
que viviu por riba das súas posibilidades, moi por riba, na medida en que foi capaz de acaparar cada vez unha maior parte do produto social, sobre todo a minoría vinculada aos negocios de carácter financeiro. Segunda mentira, a rixidez do mercado laboral é a causante do desemprego. Esa é a segunda mentira que se comenzou a xeralizar nos medios de comunicación. Os problemas de desemprego, a alta taxa de desemprego, ten que ver con toda a normativa laboral que impide a libre contratación polas empresas nas condicións que queiras da mão de obra. Corolario, se eliminamos a normativa laboral, pois o desemprego desaparecería. Ben, se botamos unha ollada tamén polo que foi acontecendo no pasado polas cifras, vemos que isto tamén é falso. No Estado español, nas últimas décadas, houbo pois un senfín de reformas laborais, sempre coa mesma excusa. Combatir o desemprego e combatir tamén a precariedade, era outra das cuestións que se dicía. Ben, todas as reformas fracasaron nese sentido. A precariedade, a temporalidade non se reduciu, mesmo aumentou, e a evolución do desemprego, se un olla as estadísticas, ten pouco a ver coa normativa laboral ou coas sucesivas reformas que se aprobaron. Ten a ver co ciclo económico. No momento en que hai crecimento económico, o desemprego se reduce. Cando non hai crecimento económico, o desemprego aumenta. Eso foi o que aconteceu no Estado español, independentemente da normativa laboral que houvese. E, de facto, cando Rajoy aprobou a última reforma laboral, el mismo xa o dixo, el mismo distintos dirixentes da patronal española, da COE, ao pouco de aprobar a reforma laboral, xa dixeron que o desemprego ia seguir aumentando, que non se ia reducir o paro. Entón, en realidade, a reforma que trataba non era de correxir o problema do desemprego nin o da temporalidade. O que buscaba a reforma, igual que as anteriores, era simplemente reducir as armas de defensa da clase traballadora frente ao patronato. Segunda mentira. Terceira mentira. O endebedamento público causou a crise. Tampouco hai ningún dato que sosteña, que permita soster que a débeda pública é a causante da crise nin no Estado español nin no resto de países da periferia comunitaria. De feito, collendo os datos do Estado español, se ollamos antes do estallido da crise, podemos ver que a débeda pública no Estado español, o peso que ten a débeda pública no PIB, no Produto Interior, estaba 20 puntos por baixo da Alemanha, 25 puntos por baixo de Francia, 40 puntos por baixo de Bélxica. De facto, lembrades, tiñamos unha situación de superávit fiscal nos últimos anos antes, previos ao estalido da crise, do que presumía Zapatero, tamén lembraredes todos. Pero se ollamos para os demais, a situación non é moi diferente. Irlanda tiña unha débeda incluso inferior á española, a mitade da de Francia en moitos anos. Portugal estaba lixeiramente por riba de Alemanha, pero estaba situado pois prácticamente ao mesmo nivel que Francia, moi por debaixo de Italia, na media comunitaria. O único país que tiña unha débeda pública dos da periferia, que tiña unha débeda pública claramente por riba da comunitaria, da media comunitaria, era Grecia. Pero incluso neste caso non ten tanto que ver con un exceso de gasto público, sino con un déficit de ingresos. Ten que ver coa reducción de impostos, especialmente as clases máis ricas, ten que ver co fraude fiscal, etc. Entón, non hai ningunha correlación estadística entre tamaño de débeda pública e magnitude e incidencia que tivo a crise económica. En xeral, os países da periferia europea, Grecia, Portugal, o Estado español, Irlanda, inda que Irlanda é lixeiramente diferente dos outros, son países onde os gastos sociais estaban moi por baixo da media comunitaria. Ben, entón, aínda recalcando que a débeda pública ten pouco a ver con que a maior ou menor incidencia da crise, o que tamén hai que decir que ao crecimento da débeda pública contribuíron as sucesivas reformas fiscais que disminuíron os impostos, especialmente das clases máis ricas. En casos como o Estado español, tamén o fraude fiscal do que se benefician especialmente as clases máis ricas. Entón, tamén foi
a propia política derivada da Unión Europea de rebaixas fiscais ás clases máis favorecidas a que favoreceu o crecimento desa débeda pública. E tamén hai que decir que unha vez se crea o euro, créase tamén o Banco Central Europeo, que, como sabedes, ten por norma prohibido a concesión de créditos aos Estados membros da eurozona, que, polo tanto, non opera como un banco central o antigo estilo, que financiaba ou podía financiar ao Estado co que se correspondía, sino que neste caso non o pode facer. Desta forma, a débeda pública se convertiu, a partir do nacimento do euro, nun negocio moi importante para a banca privada ou para a banca e outros fondos financeiros. Fixaivos que durante a crise asistimos, por exemplo, ao escándalo de ver como o Banco Central Europeo está financiando a tasas de xuros reducidísimas do 1%, inclusive inferiores, a banca privada europea, para que esa banca despois utilice eses fondos para emprestarlle aos Estados membros o 5, o 6, incluso o 10% no caso de Grecia. Nun tamaño ademais xigantesco. Fixaivos que nas inxeccións extraordinarias de liquidez do Banco Central, finais de 2011, comenzo de 2012, o Banco Central Europeo inxectou en dous momentos puntuais, con uns poucos meses de separación, máis de 1 billón de euros a banca privada comunitaria, a maior parte para a banca privada do Estado español, ao 1%, prácticamente sen ningún tipo de garantía de devolución, é dicir, rebaixando o que, os títulos que tiñan que entregar como garantía dese empréstimo, rebaixando o mínimo. Emprestoullos a 1%. Naquel momento estábamos falando do pico da débeda dos estados, da débeda soberana dos estados membros, con tasas de xuro do 5, 6, Grecia o 10, co cual esa banca que recibía do Banco Central Europeo o 1%, despois podía utilizar ese diñeiro para emprestarlle aos estados membros a tasas de xuro moito elevadas, ganando, pois, estamos falando de diferenciais do 3, do 4, incluso no caso de Grecia, 8, 9%. Ben, e por último, tamén a débeda pública, aínda que, repito, non se pode atopar correlación estadística entre tamaño da débeda pública e incidencia da crise, o que si é certo tamén é que o crecimento da débeda pública, unha vez estalla a crise, contribúen sobremaneira os rescates á banca privada. No caso do Estado español, como sabedes, había, entendo, xa non hai tanto, unha grande discusión sobre a cuantía das axudas públicas do Estado dirixidas á banca española, con cifras moi diversas, e normalmente o goberno baixando a cifra de diñeiro que lle suministrou a banca ao mínimo para aparentar que o apoio era menor. Bueno, pois nestes días, hai unhas poucas semanas, o Tribunal de Contas do Estado español fixo público un informe referido ao período 2009-2012 coas cifras das axudas do Estado español á banca, que suman neses 3 anos máis de 100.000 millóns de euros. Falamos das axudas a marxen destas do Banco Central Europeo que comentábamos antes. Falamos de axudas suministradas polo FROB, polo Fondo de Garantía de Depósitos, polo Banco de España, es decir, axudas do Estado español, superiores a 100.000 millóns de euros, que é unha cifra o 10% do PIB do Estado español. Ben, referíndonos tamén ao Estado español, unha última cuestión sobre a dívida. Se non é correcto dicir que a dívida é a causante da crise, aínda é menos certo decir que a dívida das administracións autonómicas é a causante da crise. En termos cuantitativos, a dívida da administración central multiplica por 4 a dívida das administracións autonómicas. É moito maior, sin comparación. Pero que, ademais, cando falamos do gasto das administracións autonómicas, estamos falando, en realidade, do grosso do estado do benestar. Estamos falando da educación, estamos falando da maior parte dos servicios sociais, estamos falando da sanidade. Entón, esa ofensiva, digamos, destinada a reducir o gasto das administracións autonómicas, en boa medida, a parte da intención centralista de centralizar competencias en Madrid, oculta tamén unha ofensiva contra boa parte dos servizos
do que viñamos denominando estado do benestar. En realidade, se temos que falar de alguna administración sobredimensionada, teríamos que falar seguramente da administración central sobredimensionada, que sigue conservando en Madrid unha chea de servizos e aparejados compañías de servicios, unha chea de funcionarios, que no estado das autonomías no que estamos teñen moi difícil explicación que sigan existindo en Madrid, e máis ben parece que son simplemente a explicación que teñen a continuidade, a danza de sistemas anteriores máis centralistas. Entón, a crise, dicía, non ten que ver nin con que vivamos por riba das nosas posibilidades, nin tivo que ver coa dívida pública, nin tivo que ver coa cuestión da rixidez do mercado laboral. Con que ten que ver a crise cando estalla? Bueno, pois en realidade ten que ver coas características do modelo de acumulación capitalista que se dera a partir dos anos 70, con iso que se denomina globalización, mundialización, como queirades chamalo, e que ten varias características que están moi relacionadas con como co estallido da crise. Unha primeira é a deste gráfico que tedes aí, esa perda de peso dos salarios no conxunto do produto, no conxunto da renta social. Eso, bueno, en termos marxistas, o poderíamos traducir como un incremento da taxa de exploración. Eso que temos aí, en realidade, é eso que Marx definía como un incremento da taxa de exploración que se produce a partir dos anos 80. Ben, curiosamente, segunda cuestión, aínda que cae a parte salarial do total do produto, o consumo non cae. Iso que tedes aí é a relación entre a evolución dos salarios e a evolución do consumo nos Estados Unidos, e aquí o tedes na Unión Europea, a evolución dos salarios e a evolución do consumo. Vedes, o peso dos salarios na economía foi caendo, pero o consumo nos Estados Unidos, víamos, tiña unha liña ascendente. Na Unión Europea, consumo privado, na Unión Europea mantén unha liña pois máis ou menos constante. É diferente por países, pero a media pois máis ou menos constante. Como é posible isto? É dicir, entre a evolución dos salarios e o consumo privado, en principio hai unha relación. Se os salarios caen, o consumo antes ou despois acabaría caendo. Como se mantivo o consumo? Bueno, hai unha explicación que ten que ver en que no consumo non só están os traballadores, tamén están os capitalistas, os rendistas, entón tamén hai un consumo por parte desas clases máis favorecidas, pero esa non é a principal explicación. A principal explicación, e aí está outras características importantes dese capitalismo neoliberal, foi o crecente endebedamento. Entón, houbo un crecimento do endebedamento das familias moi grande nos Estados Unidos, que foi o que permitiu manter ese ritmo crecente do consumo, e houbo tamén un endebedamento crecente non en todos os países da Unión Europea, pero si na media e en moitos dos países da periferia, entre eles o propio Estado español, e foi ese endebedamento o que permitiu manter o consumo. Pero ese endebedamento, repito, non foi causa de que vivísemos por riba das nosas posibilidades, foi causa de que o peso dos salarios no produto social cada vez era menor, foi consecuencia directa dunha distribución da renta cada vez máis desigual. Ese endebedamento foi o que permitiu manter o crecimento do Produto Interior Bruto, o crecimento económico, senón seguramente o crecimento económico neses moldes de caída da parte salarial se tería frenado con anterioridade. Ben, bueno, aí tedes datos do endebedamento referido aos Estados Unidos. É un endebedamento, recalco importante, fundamentalmente privado, non público. Falamos de endebedamento das familias e falamos de endebedamento empresarial, das propias empresas non financeiras e tamén empresas financeiras. En ese sentido tamén hai un cambio importante no propio negocio, tipo de negocio bancario, é dicir, pasamos dos bancos
que actuaban, digamos, como intermediarios, es decir, que collían os depósitos dos aforrantes e que canalizaban eses depósitos emprestándoyo a aqueles que necesitaban ese diñeiro, pasamos a uns bancos ou a unhas institucións financeiras que operan cada vez con un maior grau de apalancamento, es decir, que cada vez elas mismas se endebedan máis, piden máis diñeiro emprestado para despois reemprestarlo a outros. Entón, aí a cifra do endebedamento, pois, bueno, o negocio financeiro é a liña vermella, os negocios non financeiros azul, as familias a negra, e vedes o endebedamento do goberno, pois aquí nos anos 2000, previo ao estallido da crise, que está pois moi por baixo do resto. Administración pública, negocios non financeiros, familias e o negocio financeiro. Vale? Está expresado como porcentaxe do Produto Interior Bruto. Ben, vedes tamén a débeda das administracións públicas comeza a crecer espectacularmente unha vez estralla a crise como consecuencia do rescate das entidades financeiras que comenzan a quebrar nos Estados Unidos. Ben, bueno, entón, caída da parte salarial no produto, recuperación da taxa de beneficio empresarial, crecente endebedamento das familias que permite manter o ritmo de consumo e o crecimento do Produto Interior Bruto e tamén crecente endebedamento do mundo empresarial, fundamentalmente do mundo financeiro. E seguinte cuestión. A recuperación da taxa de lucro dos beneficios empresariais, curiosamente, non foi acompañado de unha recuperación do investimento da mesma magnitude. Tamén, teóricamente, cabería esperar que, na medida en que as empresas ganaban máis cartos, tamén reinvestisen máis diñeiro en ampliar os seus negocios, en construir novas instalacións, etc. Hai un dito en economía moi famoso que os beneficios de hoxe son os investimentos do futuro. Bueno, pois esa ligazón entre beneficios de hoxe e investimentos reais no futuro tamén se rompeu. Esa é outras características desa economía da globalización, desa economía da mundialización. Os beneficios recuperáronse, pero o investimento na economía real, é dicir, en instalacións, en maquinaria, etc., non se recuperou na mesma porcentaxe. Vale. Entón, cara onde se destinaron en boa medida eses beneficios? Pois, basicamente, cara a parte financeira da economía. Vale. É dicir, pasamos os fluxos financeiros, e eso xa é algo que coñecedes todos vós, multiplicáronse moito máis rapidamente que os fluxos reais, é dicir, que os fluxos que tiñan como a contrapartida bens reais, producir coches, ou producir alimentos, ou producir electrodomésticos. Entón, os distintos mercados financeiros, mercados de divisas, mercados de bolsa, mercados de derivados, mercados de futuro, creceron a un ritmo pois moi por riba do que crecían os mercados reais de cousas con existencias físicas ou servicios que beneficiaban a populación. Entón, en termos marxistas, diríamos que pasamos dun capitalismo que máis simplificaba neste esquema, si o capitalista investía diñeiro, con ese diñeiro compraba mercadorías, maquinaria, instalacións, contrataba traballadores, e con eso producía algo que despois vendía para ganar cartos. Pasamos a un capitalismo onde se mete diñeiro en produtos, en cousas, non produtos, en títulos que non teñen existencias físicas, que son títulos financeiros, á espera de podelos revender no futuro máis caro, ganar diñeiro sin producir nada físicamente que repercuta no beneficio da populación. Entón, esa parte financeira da economía a que cada vez acaparou unha maior parte dos beneficios. A Glieta, por exemplo, ten calculado que a comenzos dos 90 o lucro do sector financeiro era o 10% do total dos lucros privados, dos beneficios privados, e no ano 2006 os lucros financeiros supuñan xa o 40% do total dos lucros xerados a nivel privado. Bueno, eso tamén foi
posibilitado por todo un cambio na legislación que houbo a partir do triunfo neoliberal de finais dos 70 comenzos dos 80. Toda a desregulamentación financeira que se produciu nos países desenvolvidos, en a Unión Europea en particular, as innovacións que se produciron nese ámbito, todo eso deu lugar a un crecimento que todos coñecedes da burbulla financeira e a que cada vez pues eso, se acaparase aí un maior volumen de fondos. Bueno, entón, eso que comentamos ata aquí, bueno, ese mundo financeiro do que falábamos aquí, se vos lembrades, non vou pararme xa neso, onde estalla a crise, onde se produce o estallido da crise no ano 2007-2008, en concreto no tema das hipotecas estadounidenses, que a súa vez foran titulizadas para revendelas en mercados financeiros, e que moitas deses títulos que tiñan como garantía de cobro as hipotecas estadounidenses pois foran comprados por bancos da propia Unión Europea, de tal forma que cando comenzaron a aparecer impagos nos Estados Unidos desas hipotecas, pois, bueno, quebraron bancos de Estados Unidos, pero eses títulos foran a súa vez recomprados na propia Unión Europea e afectaran aos bancos comunitarios do espacio, sobre todo do espacio central, que eran os que tiñan excedentes financeiros para investir aí. Ben, entón dicía que isto que comentamos ata agora non é exclusivo do espacio comunitario, non? Son moitas das cousas que comentamos sirven tamén para os Estados Unidos. E imos entrar agora xa en como se desenvolveu a crise no espazo comunitario. Porque a forma de manifestarse a crise económica na Unión Europea, sobre todo que ten que ver co seu distinto impacto territorial, é dicir, as distintas consecuencias que está a ter neso que se deu en chamar periferia comunitaria, es decir, Grecia, o Estado español, Portugal, Irlanda, con matices, o espacio central da Unión Europea, Alemania, Holanda, Austria, Bélxica, tal vez parte de Francia, etc., ten moito que ver con como se foi construindo a Unión Europea con todo o que foi o sistema euro. Simplemente vos lembro, antes de entrar máis en detalle, que o proceso de construción da Unión Europea, no caso concreto do Estado español, foi un proceso nos seus aspectos esenciais compartido por todas as forzas políticas sindicais a nivel estatal. Xa non só o momento de entrada na Comunidade Económica Europea, como é obvio, que foi apoiado por todos, sino tamén, eu creo que dous momentos claves que hai nese proceso de construción europea posteriores e que tamén recibiron o apoio unánime. Un foi a asinatura do Acto Único Europeo no ano 86, que en realidade foi o que procedeu a desregulamentación dos mercados financeiros e a asunción do credo neoliberal, podemos dicir, por parte dos organismos comunitarios. Ese Acto Único Europeo foi no Estado español aplaudido de forma entusiasta tanto polo que naquela altura era ainda Alianza Popular, como polo Partido Socialista, como polo que era naquela altura o Partido Comunista, estaba nacendo Izquierda Unida, que tamén lle deu un apoio entusiástico a ese Acto Único Europeo. Pero despois tamén o Tratado de Maastricht, o que creou o euro e fixou as condicións a cumplir para formar parte do clube do euro, tamén únicamente atopou co rexeitamento das forzas nacionalistas de esquerda e tamén foi apoiado polo conxunto das forzas políticas estatais. Non se pode dicir que foi por descoñecimento, é dicir, eu creo que naquela altura xa existían
numerosas voces, inclusas análisis por parte do nacionalismo galego que alertaban dos riscos de avanzar na unión monetaria nas condicións en que se estaba facendo esa unión monetaria. E, desgraciadamente, o paso do tempo veu dar a razón a esas análisis. A creación do euro non só non deu lugar a unha corrección dos desequilibrios que existían na Unión Europea, sino todo o contrario. Os desequilibrios aumentaron de forma moi notable. No propio Estado español, por exemplo, a adopción do euro foi acompañado de un incremento espectacular da balanza por conta corrente. Aí tedes a evolución da balanza por conta corrente dunha serie de países. Este valor central, o cero, sería que a balanza está equilibrada. Valores positivos sería que exporta máis do que importa. Valores negativos que importa máis do que exporta. Entón, como vedes, aquí, antes da adopción do euro, as balanzas tedes na gráfica Alemanha, Irlanda, Grecia, Estado español, Portugal. Alemanha, poderíamos sacar onde Alemanha situar Holanda, Austria, tal, con evolucións similares, pero bueno, puxenvos Holanda solo para simplificar. Antes da adopción do euro, as balanzas estaban relativamente equilibradas. O propio xogo das tasas de cambio das moedas encargábase de equilibrar as balanzas por conta corrente. A partir de aí, os déficits das balanzas por conta corrente dos estados periféricos comenzan a aumentar. O Estado español chega a ter un déficit por conta corrente superior aos 100 millóns de euros, que é unha cifra astronómica, é o 10% do Produto Interior Bruto, que é unha cifra astronómica, impensável para un Estado que mantivese unha moeda propia, digamos. Vedes que a evolución en Portugal, en Grecia, son similares. Aquí están en valores absolutos, co cual aparentemente son menores porque son economías menores, pero se o colocásemos como porcentaxe do Produto Interior Bruto, serían incluso peores que as do propio Estado español nalgún deses países. Irlanda mantén un saldo moito máis equilibrado, despois comeza tamén a entrar no terreno dos negativos, pero o caso de Irlanda é relativamente distinto porque non se debe tanto a unha evolución negativa da balanza comercial, é dicir, dos bens, sino que ese saldo negativo se debe sobre todo ao pago de dividendos, que é relativamente distinto. Claro, no extremo contrario, quen se beneficiou? Pois se uns importaban moito máis do que exportaban, outros exportaban moito máis do que importaban. E aí temos a Alemanha, por exemplo, ou Austria, ou Holanda, todos estes países que viron, no caso concreto de Alemanha, vedes que pasou de unha balanza por conta corrente negativa antes da entrada do euro a un superávit da balanza por conta corrente espectacular tamén antes do estallido da crise. E, por certo, o último ano para o que temos datos agora mesmo, o último que eu vin, que era 2012, o 2013, xa non me acordo, volve a batir récords con un saldo próximo aos 200.000 millóns de euros positivos. Ben, entón, os desequilibrios creceron de forma espectacular e o produto comunitario tendeu a concentrarse nun área cada vez máis reducida. Bueno, isto en realidade é un resultado lóxico, esperável e, desde o punto de vista das análisis do nacionalismo, advertível, que estaba advertido previamente. Ademais das notáveis diferencias de productividade e de estrutura productiva que había inicialmente de partida, é que, dado o Tratado de Maastricht, era difícil correxir na medida en que o Tratado de Maastricht limitaba a utilización do gasto público como mecanismo para correxir as diferencias, entón esas diferencias de partida eran de difícil corrección a través do gasto público. Aparte deso, as tasas de cambio coas que se incorporaron os países periféricos á Unión Europea, tamén existe un acordo bastante xeralizado a día de hoxe, creo, en que eran unhas tasas de cambio sobrevaloradas, de tal forma que prexudicaron
a competitividade destes países. E, ademais, Alemaña mantivo durante todo este período unha dura presión, unha política de dura presión sobre as súas condicións laborais e salariais. Se analizamos a evolución dos costes laborais alemáns a partir dos anos 2000, nesta última década, pois vemos unha liña, en termos nominais, prácticamente estancada, en termos reais, que descende. Política de restricción salarial compartida, en realidad iniciada polo Partido Socialdemócrata cando Schröder gobernaba e despois continuada por Merkel, e a cual contribuiu tamén á incorporación dos países da antigua República Democrática Alemana, con salarios máis baixos, despois a existencia de mão de obra nos países do leste, etc. Ben, isto mismo que falábamos, esta perda de peso productivo na periferia que falábamos a nivel europeo, o podemos situar tamén a nivel do Estado español, referido neste caso a Galiza. Se un analiza o que aconteceu na economía galega en comparación co resto da economía do Estado español desde que nos incorporamos á Comunidade Económica Europea, o que daquela era a Comunidade Económica Europea, nos atopamos con esa liña que tedes aí, no que se refire ao peso do emprego, da ocupación galega no total español. Pasamos de representar o 9,5% do emprego a representar, antes do estallido da crise, no ano 2007, menos do 6% xa. Tedes aí unha descontinuidade porque hai un salto aí na metodoloxía da EPA, polo que non son inteiramente comparáveis esas dúas series aquí. Por iso hai ese salto. Entón, estamos falando dunha perda de peso en termos de emprego do 3%. O 3% equivale a medio millón de postos de traballo. Querería dicir, se mantivésemos o 9%, o 9,5%, en vez de ter 1 millón de traballadores, de personas ocupadas no ano 2007, que eran as que había, habería 1,5 millón de personas ocupadas no ano 2007. En termos de produto, o mismo. Tamén perdemos peso en termos de produto. Perdemos un punto do Produto Interior Bruto do Estado español, que son máis ou menos 10.000 millóns de euros en cifras redondas. Volvemos ao ámbito comunitario. Dicíavos, entón, que houve unha balanza por conta corrente moi negativa dos países da periferia europea, é dicir, importábamos moito máis do que exportábamos. Pero iso hai que financialo de alguna forma. Se nós temos unha balanza por conta corrente negativa, o diñeiro para financiar esas importacións ten que provir de algún lado. De onde provén? Pois da entrada de capitais dos países excedentarios. Esa entrada de capital pode ter diversas formas. Algunha delas xera débeda e outras non xeran débedas. É dicir, pois o investimento externo directo ou non xera débedas. Por exemplo, o investimento en accións non xera débeda. Pero os préstamos bancarios, a compra de bonos, si xera débeda. É dicir, ese diñeiro que volve, temos despois que devolvelo. Pois ben, así se financiou a balanza por conta corrente dos países da periferia, con un crecente fluxo de capitais procedente do centro da Unión Europea. E, polo tanto, con un crecente endebedamento da periferia comunitaria co centro da Unión Europea. Endebedamento fundamentalmente privado, non público, inicialmente, antes do estallido da crise. Era un endebedamento, sobre todo, privado. No Estado español, por exemplo, antes do estallido da crise, a débeda externa era xa de 1,7 billóns de euros, é dicir, o 170% do Produto Interior do Estado español. En Portugal alcanzou o 220% do Produto Interior Bruto. En Grecia, o 160%. Sempre maioritariamente privado, excepto no caso grego, que si era público na súa maioría. Entón, esas foron as dúas caras do mismo proceso de construción na Unión Europea. O proceso de construción xerou
excedentes comerciais, saldos positivos da balanza por conta corrente en Alemanha, en Holanda, en Austria, déficit da balanza por conta corrente, máis importacións que exportación na periferia comunitaria, e para contrarrestar ese déficit por conta corrente, o capital do centro, ese capital que se acumulaba gracias aos seus excedentes comerciais, marchaba, emprestábase á periferia, endebedándose a periferia en cantidades cada vez maiores. Ben, no Estado español, xa o sabedes todos, cara onde se dirixiu boa parte dese diñeiro que viña do exterior, cara a burbulla inmobiliaria. O que estivo foi cebando a burbulla inmobiliaria, favorecendo ese crecimento espectacular dos precios da vivenda que se produce na década dos anos 2000, que tedes aí nese gráfico. Curiosidades, non ten que ver directamente co proceso de construcción europeo, pero sí é importante desde o punto de vista galego. O propio sistema financeiro galego tamén xogou a eso, é dicir, a sacar a forro galego cara fora, cara a outras áreas do Estado español, para financiar a burbulla inmobiliaria que era maior noutras zonas que na Galiza. O que tedes aí é o peso dos depósitos galegos no total do Estado español e o peso dos créditos en Galiza, do total de créditos que se concedían no Estado español. Como vedes, o peso dos depósitos na Galiza están sempre moi por riba do peso do crédito na nosa economía. Entón, o noso sistema financeiro estivo xogando a detraer recursos cara fora. Bueno, entón, dicíamos, desigualdades, endebedamento, como se correxía eso? Pois no Tratado de Maastricht non había nada para correxir eso. Así, moi sinxelamente e moi rápidamente. Entón, cual era a vía para solucionar eso que preconizaban os organismos comunitarios? Pois a vía para solucionar eso que preconizaban os organismos comunitarios era a vía do que deron en chamar deflación salarial, é dicir, reducir salarios, en xeral, empeorar as condicións laborais, reducir cotizacións empresariais á seguridade social, todo este tipo de cousas. E esa comenzou a ser a vía que defenderon os organismos comunitarios como mecanismo para que os países da periferia pudesen competir. Agora é moi explícito, unha vez estallou a crise, pero isto xa vende antes, vende moito atrás. Curiosamente, tampouco a estadística tampouco permite defender que exista unha relación entre maior nivel salarial e peor competitividade. De feito, a propia Comisión en 2010, no seu informe sobre a competitividade, a Comisión publica anualmente un informe sobre a competitividade. No informe de 2010 recolle explícitamente que a evolución dos custos laborais non tivo un efeito significativo no deterioro da balanza comercial, e que se existe algunha relación entre os custos laborais unitarios e o éxito das exportacións é débil e de carácter secundario. É dicir, en realidade, a maior ou menor competitividade ten máis a ver coa innovación, coa maior menor productividade, con outro tipo de cuestións, e non únicamente co tema dos salarios, nin fundamentalmente co tema dos salarios. Dicía que unha vez estalla a crise, o tema do control dos salarios se fai máis explícito, pero isto é unha política que ven moito máis atrás. Se un olla todas as políticas emanadas dos organismos comunitarios nas últimas décadas, pois pode atopar un corpo doutrinario que entraría perfectamente dentro de eso que chamamos neoliberalismo. Reducir o gasto social, reformas laborais para precarizar o emprego, reformar os sistemas de pensións para favorecer as pensións privadas, privatizar sectores como gas, electricidade, servicios sociais, todo ese tipo de cuestións veñen de moito atrás. Podémoslo atopar na Estrategia de Lisboa que se aprobou no ano 2000, na Estrategia de Lisboa do ano 2000, podémoslo atopar na Estrategia Europa 2020 que sustituiu a Estrategia de Lisboa, podémoslo atopar no Pacto polo Euro máis que se aprobou en 2011,
podemos atopar en moitos documentos comunitarios. Vale. Nos plans de rescate famosos, nos memorandos de entendimento de Grecia, de Portugal, do Estado español, pois volve a aparecer máis unha vez. Moito máis radicalizado, moito máis explicitado, atopamos pois despidos de empregados públicos, reducións de salarios, privatizacións, reformas laborais. Por exemplo, no ámbito das reformas laborais similares a que se adoptou no Estado español en moitos aspectos, se adoptaron desde o ano 2010 para aquí, en Grecia, en Portugal, en Italia, con cousas moi similares. A cláusula de descolgue dos convenios, a limitación da ultraactividade, a posibilidade de alcanzar acordos con representantes dos traballadores que non sexan representantes sindicais, etc. E as consecuencias de todo isto tamén os sabemos todos, é dicir, un incremento da pobreza no espacio comunitario. De feito, cada vez máis tamén nos atopamos nos propios informes comunitarios que comeza a aparecer unha cousa alarmante. En boa medida, nos nosos territorios, a pobreza estaba asociada ao desemprego. É dicir, as situacións de pobreza estaban asociadas a non atopar emprego. Agora, cada vez máis se atopan nos documentos comunitarios que é posible ter emprego e que vai ser posible no futuro, que vai haber moita xente que teña emprego, pero que o salario e as condicións laborais que ten no seu posto de traballo non lle permite sair da pobreza. É dicir, que se asume xa dentro do propio discurso comunitario que os niveis salariais xa non van, de moitos dos traballadores, xa non van permitir alcanzar un nivel de vida digno, ou o que entendíamos como digno. Isto se produce ao mesmo tempo que nos atopamos con que todos os informes coinciden tamén en que a parte do produto que vai parar a ese sector cada vez máis rico da sociedade siga aumentando, e siga aumentando a ritmos moi grandes. No propio Estado español, a Comisión Nacional do Mercado de Valores falaba de que en 2012 os membros dos consellos de administración das empresas que cotizan no IBEX aumentaron as súas retribucións ao 7,6%. Un informe dunha escola de negocios falaba de que no ano 2013 o soldo medio dos executivos aumentou o 7% tamén, en empresas en que disminuía o soldo dos traballadores, ao mesmo tempo que aumentaba o dos executivos. Ben, e por outra parte, ademais, dicíamos, tampouco atopamos unha evidencia estadística que nos permita demostrar que, bueno, por certo, tedes eso aí que se me esquecía comentarvos, tedes aí para Galiza a evolución do excedente bruto de explotación en vermello e da renta dos asalariados en vermello. Xa vos dicía que o Produto Interior Bruto da economía podese dividir en dúas partes, que entre esas dúas partes sumarían o 100%, bueno, non sería o 100% exacto, porque hai axustes de impostos que son menores, pero casi o 100%. Que a parte dos beneficios empresariais, de autónomos, este tipo de cousas tamén, excedente bruto de explotación e a remuneración dos asalariados. Entón, eso é o que aconteceu en Galiza desde o estalido da crise. Como vedes, a remuneración dos asalariados caiu notablemente, de máis de 27 millóns pasamos a 2012 con pouco máis de 24.000 millóns de euros, en cuanto o excedente bruto de explotación inicialmente descendeu cando comeza a crise, pero enseguida se estabilizou e comenzou a recuperarse e xa é superior ao que había antes do estalido da crise. E xa é superior ao conxunto da remuneración dos asalariados, tendo en conta que os asalariados son moitos máis. Incluso nunha economía como a galega, onde os traballadores non asalariados, autónomos, sobre todo polo peso do sector agrario, que aínda é importante, os non asalariados siguen tendo máis peso que noutras economías desenvolvidas, pero aínda así os asalariados xa son unha amplia maioría. Ben,
Dicía vos, o mismo nos atopamos noutras economías. Tedes aí o Estado español, Portugal, a mesma evolución de beneficios e renta bruta. Dicíamos, tampouco hai unha evidencia estadística que permita soster que a redución do gasto público dá lugar a un crecimento da economía. Ao contrario, a evidencia estadística mostra o contrario. Incluso o propio FMI, en 2013, o Fondo Monetario Internacional publicou un informe onde recoñece que os multiplicadores fiscais eran moito máis elevados do que eles prevían. Dito de forma que o entenda todo o mundo, que o impacto da reducción do gasto público en forma do caída do produto foi moito maior do que eles prevían inicialmente. E non só eso, sino que ademais outro traballo posterior comprobou que tamén naqueles países que reduciron máis o gasto público foi onde máis creceu a débeda pública. É dicir, a reducción do gasto público non só non serviu para recuperar a economía, sino que tampouco serviu para reducir a débeda. Ao contrario, a débeda aumentou aínda máis. Que iso é o que tedes aí nesa gráfica, esa liña crecente. Canto maior foi a austeridade, é dicir, canto maior foi o recorte no gasto público, maior foi o incremento da débeda. Bueno, e a propia evidencia do Estado español tamén deixa ver outra cousa. O crecimento do gasto público que se produce no Estado a reducción, os cortes no gasto público que se produce no Estado español desde o ano 2009 non permitiron reducir a prima de risco. Supoño que non o lembrades, pero a prima de risco do Estado español, a pesar dos grandes tixereitazos que se meteron no gasto público desde 2009, a prima de risco do Estado español seguiu crecendo até 2012, desbocada durante 2011 e 2012, a pesar do recorte do gasto público. Entón, tampouco ese recortes permitiron correxir o problema do crecente taxa de xuro que tiña que pagar o Estado español pola débeda. Vale. Bueno, unha última cousa e vou terminar para non pasarme de tempo. En toda esta crise temos tamén outra mentira. É a mentira de que os estados centrais, Alemaña ou Holanda ou outros, saíron na axuda dos países da periferia. Saíron a axudar aos gregos, saíron a axudar aos portugueses, saíron a axudar aos irlandeses, saíron a axudar aos habitantes do Estado español cando estábamos arruinados. En realidade, saíron a axudar seguramente ao propio capital financeiro dos países centrais. Por qué? Porque vos dicía anteriormente que a contrapartida dese déficit comercial dos países periféricos foi o crecente endebedamento exterior dos países periféricos cos países centrais. En boa medida, endebedamento dos propios bancos da periferia europea cos bancos de Alemanha ou de Francia. O Estado español, dicíamos antes, que debía 1,7 billóns de euros. A maior parte debíanno os propios bancos do Estado español. A quen llo debían? Na súa maioría aos bancos franceses e alemanes e franceses. O mismo en Grecia, o mismo en Portugal. Cambiaba tal vez o acredor, en algúns casos era a Alemanha máis importante, noutros Francia, en algúns outros aparecía algún outro país, como Holanda tamén, como un peso importante, pero a situación de débeda cara a eses bancos era importante. De facto, o crédito que eses bancos centrais tiñan concedido á periferia comunitaria era moi superior ao capital dos propios bancos, bastante superior. Podemos estar falando do doble, do triple do capital e das reservas que tiñan eses bancos dos países centrais. De tal forma que un incumprimento grave a hora de pagar eses créditos poría en causa a propia continuidade deses grandes bancos dos espacios centrais. De tal forma que, en realidade, o rescate, en boa medida, a que veu a rescatar o que veu a asegurar é que se podían cumprir os pagamentos
os pagamentos da débeda con eses bancos alemáns, franceses, etc. Vale. Bueno, entón, concluindo, eso, resumo vos en 4 cuestións un pouco que vimos. Primeiro, a crise e a forma que ten a crise no Estado comunitario, na Unión Europea, en realidade é inseparável do propio proceso de construción comunitaria. Está dentro do seu propio ADN e prácticamente unha consecuencia necesaria do propio proceso de construción da Unión Europea nos moldes no que se fixo. 2. A crise está sendo aproveitada para radicalizar aínda máis ese modelo. Non se están, sin embargo, solucionando os problemas de fondo que había na Unión Europea. É dicir, as medidas que se están adoptando non corrixen os problemas de desequilibrios que había inicialmente. E cuarta cuestión, na que non entramos, a crise tamén está sendo aproveitada para avanzar na centralización política, na centralización do poder político nos organismos comunitarios, sobre todo a hora de impor as políticas económicas. Último, no caso galego, eu creo que é importante ter en conta que a forma que ten a crise no noso país non é únicamente explicável polo proceso de construción da Unión Europea, sino que aí teríamos que engadir outra cuestión. É a propia actuación do goberno central no Estado español. Entón, a parte do proceso de construción da Unión Europea, temos moitas decisións tomadas en Madrid en ámbitos moito distintos. Poderíamos falar do sector agrogandeiro, poderíamos falar da pesca, poderíamos falar do sector naval, ou tomadas a nivel comunitario, pero co visto bo do goberno central, coa aprobación expresa do goberno central, que discriminan ao noso país e que fixeron que en realidade a perda de peso productivo do noso país non veña únicamente ou non se dé desde que estalla a crise, sino que, como vimos antes, ven de moito atrás, en realidade desde o propio momento de entrada na Comunidade Económica Europea. Bueno, agradezo vos a atención e queda a vosa disposición. Gracias.